Collede o voso chaleco e a vosa pistola e preparádevos para combater. Dous grupos, unha hora de xogo e un claro obxectivo: salvar o mundo. Isto é Láser Arena 22, a nova aventura da compañía Pablo Méndez Performance que está xa en marcha en Pontevedra. A arma ten retroceso, o chaleco vibra, para que cando te impactan, a arma fala contigo, vaiche dicindo se estás ferido, se necesitas recargar munición, se necesitas volver á base. Bueno, estamos no 2020, a tecnoloxía de hoxe en día é moi potente. Nos, bueno, os equipos que trouxemos a Pontevedra pois son de a tecnoloxía máis alta que había. As batallas láser naceron en Estados Unidos e chegan por primeira vez a Pontevedra da man de Pablo Méndez. O laser tag, que esta modalidade de xogo, sale dos Estados Unidos porque foi creado por os americanos para simular batallas reais donde non se utilizase munición, non? Entonces, bueno, é un impacto de luz que vai cunha precisión exacta a un punto donde ti disparas, non é que dispares e lle des a todo o que pilles por diante, senón que é un impacto de luz moi concreto, e que creouse para simular estas batallas para que entrenara a militares, e, bueno, pues foi derivando en este tipo de xogos. Sabemos que hai algún outro láser tag por Galicia, pero non é nesta área ultravioleta que se xoga semioscuro, con fume. Bueno, tamén decir que, aunque está semioscuro e ten fume, que está todo acolchado e que, bueno, faise moito deporte, os xogadores corren, bueno, moi dinámico e tira do peito, No Láser Arena 22 hai diferentes modalidades de xogo. Cada unha delas ten unha duración aproximada dunha hora e están dirixidas a maiores de 8 anos e a grupos de entre 4 e 12 persoas. A partir de 8 anos, porque, bueno, o xogo hai que entendelo, ten un apartado técnico, non? No que os xogadores teñen que aprenderse cousas, entonces de 8 anos para baixo pois é complicado, non? Que os nenos entendan o xogo. Pero, o sea, disfrutan os adultos, bueno, nós estamos totalmente enganchados ao xogo, porque os adultos pasámolo pipa, vamos. O proxecto púxose en marcha o pasado 12 de xuño e, polo tanto, naceuse adaptado a esta nova normalidade. Nos damoslle unha pantalla protectora para os que queiran extremar un pouco máis a hixiene de como están as cousas hoxe en día, porque a mascarilla é obligatoria. Damoslle luvas para que, bueno, non en ningún momento, xel hidroalcohólico, desinfección de pés e todo, para que nunca estén en contacto directo cos equipos. Os equipos desinfectanse despois de cada partida, igual que os espacios onde a xente interactúa. E os grupos, o sea, hasta que sai un grupo non entra o outro. E, bueno, con ese equipo é co que xogan a partida. A misión Arena 22 xa comezou e soamente fan falla gañas de pasalo ben para que o teu equipo consiga vencer este combate.